O acceso aberto, a fronteira final, pero como acadalo da maneira máis económica posible. Porque aí están as APCs, os cargos por procesamento de artigo, é dicir, as taxas que cobran as editoriais por publicar os vosos artigos en acceso aberto. Neste vídeo, o persoal da biblioteca vai nos axudar a coñecer todas as vosas opcións. A universidade ten acordos con algunha editorial para publicar en acceso aberto? Sí, neste momento a Universidade de Vigo mantén acordos con varias editoriais para publicar en acceso aberto. Estes acordos poden ir dende simple descontos ata o pago total do importe das taxas por publicar en aberto ou APCs, no caso dos acordos transformativos. Mencionaches os acordos transformativos. Poderías explicarnos en que consisten? Son contratos que modifican o modelo económico da publicación de revistas académicas. Pásase de pagar por ler a un modelo no que se paga por ler e publicar. Na práctica, para a Universidade de Vigo, supón ter acceso á lectura das revistas que temos suscritas, ao mesmo tempo que o persoal investigador pode publicar os seus artigos en acceso aberto sen ningún custe, xa que o pago da APC queda cuberta polos acordos. O obxectivo é impulsar a ciencia aberta e o acceso inmediato ás publicacións científicas. Para os investigadores e investigadoras, supón quedar exento do pago das APCs nestas editoriais, conservar os dereitos sobre a súa obra, cumprir cos requerimentos das axencias de financiamento e, por suposto, aumentar a visibilidade e o impacto dos seus traballos ao publicar en aberto. Con que editoriais ten actualmente acordos a Vigo? Neste momento, a Vigo ten acordos con varias editoriais. Temos acordos transformativos que financian o 100% do custo da APC. A través da CISUG, as tres universidades galegas ten acordos coas editoriais Cambridge e Oxford para o 2021-2022. Tamén a través do CISUG, a Universidade de Vigo participa nos acordos que a CRUE CSIC firmou a nivel estatal coas editoriais Elsevier, Wiley, Springer e American Chemical Society para os anos 2021 ou 2024. Ademais, a biblioteca ten acordos con varios editores para obter descontos no pago da APC. A contía destes descontos pode variar. Temos un 15% nas APCs da Royal Society of Chemistry e un 10% en MDPI e a colección de revistas Fall Open Access de Elsevier. Quen pode beneficiarse destes descontos? Pode beneficiarse todo o persoal investigador da Universidade de Vigo que cumpla cuns requisitos. Ter un artigo aceptado para a súa publicación durante as datas de duración dos acordos. Ser o autor ou autora de correspondencia e empregar o correo institucional da Universidade. Ser membro da Universidade de Vigo durante as datas establecidas polos acordos. Ao mesmo tempo, as persoas beneficiarias deben comprometerse a facer constar no seu artigo a súa afiliación normalizada segundo o protocolo de normalización da afiliación institucional da Universidade de Vigo. Incluir nos agradecementos unha mención ao financiamento recibido da Universidade, do CSIC, CRUE ou do CISUG segundo o caso. Depositar a versión publicada do seu artigo no repositorio institucional Investigo. Importante aclarar que non hai un límite das APCs que pode solicitar unha persoa ou grupo de investigación. Se ben, salvo no caso de Cambridge, temos adxudicadas un límite de APCs por cada editorial, que se adxudican por orden de chegada ata esgotalas. E estes descontos aplícanse a todas as revistas destas editoriais? Non, os descontos non se aplican a toda a colección de revistas das editoriais, senón a unha lista de títulos concreta. Nuns casos entran as revistas de acceso aberto e híbridas, en outros casos só as híbridas. Para aclararnos un pouco, son revistas de acceso aberto aquelas revistas que publican todos os seus artigos en acceso aberto. Son as coñecidas como
Goal Open Access ou Fall Folly Open Access. As revistas híbridas son revistas de suscripción, pero que ofrecen aos autores e autoras a posibilidade de publicar os seus traballos en acceso aberto. Poderías explicarnos o procedemento? Cando un artigo está aceptado para a súa publicación, se o autor ou autora de correspondencia está correctamente identificado como membro da Universidade de Vigo, na plataforma de autores ofréceselle a posibilidade de publicar en acceso aberto baixo a cobertura dos acordos. Se está interesado, debe de seguir os pasos do asistente, aceptar o acordo de copyright, elexir unha licencia Creative Commons, engadir as axencias de financiamento, completar os pasos para o acceso aberto. Completados estes pasos, a editorial envía de maneira automática un correo á biblioteca cos datos do artigo ao que hai que aprobar ou denegar a APC. A biblioteca comproba que se cumplen todos os requisitos e envía un correo ao autor ou autora solicitándoles que acepte os compromisos. Unha vez aceptados, aprobamos a APC. As APCs adxudícanse por orden de chegada á plataforma de autor, ata esgotar os bonos que temos con cada unha das editoriais. En caso de ser denegada, informamos ao autor ou autora dos motivos e este pode ou ben continuar co proceso de publicación en aberto asumindo os costes da APC ou ben rexeitalo e pasar a publicar baixo suscripción. Onde se pode obter información sobre os acordos? A Biblioteca Universitaria é a encargada de xestionar as solicitudes e de dar soporte e asesoramento sobre os acordos. Para isto, publicamos unha serie de guías para explicar polo miúdo as características de cada acordo, a lista de revistas que entran, o número de APCs que temos, os pasos que hai que dar para publicar, etc. Estas guías poden consultarse na web da biblioteca, na sección de servicios bibliotecarios, baixo o epígrafe Publicar en acceso aberto. Ademais, temos habilitado un correo accesoaberto.biblioteca@uvigo.gal para calquera consulta ou dúbida que poidan ter.